Hoxe facemos un roscón de reis para os máis lambóns, coa súa tradicional fava. Lembrade que o que lle toca, paga. Comezaremos a noite antes da fornada facendo a masa nai con fariña de trigo, fermento prensado e leite enteiro. O leite será de garantía de orixe galega. Quecemos 60 ml de leite no microondas para que este morno e desfacemos nel 5 gramos de fermento. Remexemos e mesturamos coa fariña. Non é preciso amasar moito, soamente para que quede todo integrado. Deixamos repousar esta masa nai toda a noite, se nun sitio quentiño, mellor. Tamén a noite antes imos aviar a infusión de leite, laranxa e canela en rama. Esta ten a cortiza ben grosa. Coa axuda dunha raspadeira sacamos liscos da monda da laranxa, sen a parte branca para que non amargue. Acendemos a cociña a pouco lume e deixamos cocer o leite coa canela e a pela da laranxa uns 10 minutos. Apagamos e tapamos o cazolo. Deixamos que se faga a infusión ata o día seguinte. Xa é o día seguinte, o día de enfornar. Hoxe traballaremos con estes ingredientes. Se non tes anís, podes empregar anís estrelado e engadilo a noite antes na infusión do leite, ou podes usar esencia de repostaría. Cando ergas o tello do leite, verás como ole a canela e laranxa que xa alimenta. Seguimos no choio e collemos tamén a masa nai. Mesturaremos todos os ingredientes, agás o azucre e a manteiga. Sobre a masa nai poñemos 330 gramos de fariña tamizada, 2 ovos, a reladura dun limón e dunha lima, que axudaremos a retirala do relador ca punta dun coitelo. Temperamos 60 ml de leite e disolvemos nel 20 gramos de fermento. Botámolo tamén e, por último, 2 culleradas ben xenerosas de anís. Agora que temos todo, mesturamos e amasamos durante 15 minutos. Deixamos levedar durante unha hora. Pasado este tempo, sacamos o aire e engadimos pouco a pouco 80 gramos de azúcar. A masa vai seguir poñendo pegañenta, pero é normal. Cando non notemos grans, engadimos 100 gramos de manteiga e mesturamos ata que sexa unha masa homoxénea. Tapámola e deixámola fermentar durante 2 horas, ou se tes vagar, mellor 3. É tempo de darlle a forma. Facemos un churro e nunha bandexa de forno con papel vegetal facemos a forma do roscón. Eu puxenlle un aro de aluminio polo medio para que non se peche, pero non é imprescindible. Tapámolo e deixámolo a formigar unha horiña máis. Agora que o noso roscón levedou a dobre, poñemos a prequentar o forno a 180 graus, mentres preparamos a decoración, que será a base de azucre, améndoa e piñóns. Tamén lle imos agochar a típica fava de Lourenzá, pero esa non se come. Batemos un ovo e pintamos con el o roscón. Adobiamos como máis nos guste. A nos gustanos sen froita cristalizada. E enfornamos 20 minutos. Ao cabo dese tempo, se vemos que ainda lle falta un chisco, volvemos a metelo un par de minutos, pero controlando que non se queime. Sacámolo cando este listo e deixámolo a refriar riba dunha reixa. E despois de todo este labor, quédanos por facer o máis importante: comelo, que de seguro é a vosa parte favorita. Bicos e apertas a fartura.